Uns 40 desempregados de Osalnés formarán parte dos dous últimos obradoiros de emprego aprobados e solicitados pola mancomunidade. De dous obradoiros distintos, creo que son importantes os dous, uno é famosísimo ya en toda Galicia, e eu creo que o outro vai terminar sendo tamén moi famoso. Un deles estará destinado a hostelería e outro a xardinería e a xestión de redes. Cada un deles contará cuns 20 participantes por obra doiro que a súa vez dividiránse en grupos de 10 segundo a formación que vayan a adquirir. Esta nova edición durará nove meses e os participantes percibirán algo máis de 700 euros mensuais, equivalentes ao salario mínimo interprofesional. Estamos a falar dunha inversión importante de máis de un millón e medio de euros na comarca e concretamente nos tordor da mancomunidade pois pues alrededor de, falábamos antes, 700 mil euros, 580 que aporta a Xunta de Galicia para salarios e alrededor de un 140 que van a aportar a Mancomunidade a través dos Concellos para materiales fundamentalmente. ¿no? Por lo tanto, que sepades que aposta a aposta da Xunta de Galicia por seguir potenciando a formación, eh, en toda a provincia de Pontevedra e, como digo, de esos 23 seis están nesta comarca, ainda que Ignacio me di que non diga, hai que decirlo porque isto ven a dicir que é unha comarca puxante, unha comarca bien, dinámica, unha comarca potente e, desde logo, eh, pues, eh a Mancomunidade do Salnés e a comarca do Salnés pues, sempre está aí en canto a, Obradoiro, é... Outra das novidades deste ano ten que ver con que os coñecementos adquiridos no Obradoiro de Hostalaría de Osalnés nesta ocasión equivalerán aos adquiridos nun FP de dous anos de duración. E hai dúas novedades moi importantes que se añaden con respecto aos obradoiros das unidades pasadas. Unha é que o obradoiro pasa de ser dunha duración de seis meses a nove meses, por lo tanto, durante nove meses os alumnos van a estar disfrutando e aprendendo nesta escola e a outra novedade é que a titulación, digamos, que se lle vai a expedir unha vez que finalice este obradoiro, pois vai a equivaler prácticamente a dous anos de, de escola. Non? No caso do de hostelería poderán presentarse todas aquelas persoas que estén paradas e pertenzan a un dos nove concellos que conforman a mancomunidade do Salnés. No caso do bradoiro de xestión de redes e medio ambiente está indicado para veciños de Vilanova, Meis, Meaño e Ribadumia.